manifesto da Marcha Mundial das Mulleres de Vigo. Un 25 de novembro máis de loita contra a violencia machista. Contra a violencia que sufrimos as mulleres polo feito de sermos mulleres. Van 17 anos desde que a Asamblea Xeral das Nacións Unidas designase o 25 de novembro como o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. E non nos cansamos. Non esmorecemos ante os ataques daqueles que se senten ofendidos. Daqueles que, deslexitimando o discurso feminista, son cómplices de cada asasinato, de cada agresión, de cada violación. Esta complicidade é nauseabunda. Están nos asasinando. ¿Quién debe estar ofendida? Porque estes feitos non son illados. Noticias breves da sección de sucesos dos informativos, senón a consecuencia do sistema de valores que avala o dominio dun sexo que se afirma sobre outro que lle pertence. Minutos de silencio no Parlamento, diante dos concellos, minutos de silencio institucionais que lavan a cara cando non poden mirar para outro lado porque hai un cadáver. Hipócritas a quen non interesa reflexionar sobre as causas do maltrato. Estas accións son un insulto cando o resto do tempo nin insistimos. Somos un mero protocolo de actuación ante a noticia dunha asasinada, dunha muller, de varias, de moitas. Desculpade as molestias, están nos asasinando. Desculpade o noso terror, están nos violando. Desculpade as nosas peticións, están nos empobrecendo, ninguneando, deslexitimando, sometendo. Desculpade, queremos ser e estar. Non son nos minutos de silencio. Neses non queremos estar. O propio sistema encárgase de pechar o ciclo sen afondar máis alá. Castigar o asasino para disimular a falta de interese na igualdade é o único que se ofrece. Non embargantes, a xustiza non é máis que un remendo. Non é posible erradicar a violencia machista soamente con medidas punitivas. Disimulan para salvaguardar a ideoloxía dominante, a ideoloxía das relacións de poder que nos fai tan útiles para o sistema capitalista. En primeiro lugar, fai que asumamos con naturalidade que unhas persoas nacen con privilexios sobre outras, ou cando menos, con distintos papéis asignados en función do seu sexo, e despois en función da súa clase social, raza, etnia, cor de pel, religión, país de orixe, identidade sexual e tantos etcéteras. Normalizamos as injusticias e os desequilibrios de xeito que se nos presentan como normais e, polo tanto, non podemos nin debemos mudalas. Seríamos revolucionarias e antisistema. En segundo lugar, que o capitalismo nos use as mulleres mercantilizando os nosos corpos, o noso tempo, os nosos desexos, forma parte imprescindible da acumulación de capital en contra dos dereitos sociais. Quen coida da vida desenvolvendo traballos non remunerados e, polo tanto, nunha lógica do diñeiro, sen prestixio social? Rachemos coa cultura da violación, coa cultura da violencia que pon o foco sobre a vítima e poñamos o foco sobre os agresores e a cultura que os incita a cometer os abusos que nos afectan a todas e a cada unha. Cando agriden a unha, nos agriden a todas. Non é metafórico, xa que coas agresións preténdese que esteamos pasivas, inanes, temerosas, inseguras e coartar a nosa liberdade. Non, berramos que a cada agresión levantan a nosa ira. O androcentrismo non vai seguir ocultando a nosa voz. Queremos que as regras de xogo non dependan de se nacemos nenas,
nenos ou transxénero. Queremos vivir sin medo. Queremos vivir libres. Querémonos vivas. E para iso precisamos de tornar as regras de xogo capitalista e patriarcal no ecosistema está nos exterminando. Está acabando coas nosas vidas, a nosa economía, a nosa autonomía e a nosa dignidade. Cada xesto machista nesta sociedade e nas nosas vidas significa un paso máis cara a outro feminicidio. Freemos o seu avance, erradiquemos o terrorismo machista para non ter que celebrar días como este. E mentras iso non suceda, seguiremos en marcha ata que todas sexamos libres. Nos deu unha base moi, moi larga. Como podíamos comprobar estes días, as que participamos, a través das redes sociais, contando cal fora o noso primeiro acoso. E esa é unha maneira de comezar a visibilizar a violencia, de non calar e de dicir que o que é aparentemente normal non o é. Non podemos seguir permitindo que se normalicen determinado tipo de comportamentos. Na literatura, as lendas, os mitos, os contos, tiveron a función ao longo dos séculos de formar as xeracións futuras, de formar a sociedade. E así nos transmitiron unha historia. Unha historia que no caso de Shakespeare se titulaba Otelo ou se titulaba Hamlet, cando se cadra, desde hoxe, debíamos titular o feminicidio de Desdémona ou o acoso a Ofelia. E diso fala o meu poema. Dormentes, aboian entre a néboa como rastros de sangue na ferida. Mudas ou mortas, sinaladas con palabras que permanecen e deforman. Dicimos os seus nomes, Desdémona, Ofelia, Crotch, a raíña, sen desvelar o sentido das súas palabras, dos seus actos, incapaces de arroupalas, recoñecelas. E século tras século, os seus corpos aboian entre a néboa como rastros de sangue fluindo na ferida. Deformadas, mudas, dormentes, a agardar a calor dos labios de nosoutras. Agora a poeta Nair Marro. Marina feminista. Alzamos la voz e levantamos o puño. Como se a loita fora súa estivéramos equivocadas. Hai que loitar, non que gritar. Alzamos o puño e levantamos a voz. Como se a loita fora sonosa estivéramos equivocadas. Hai que gritar, non que loitar. Izamos a bandeira e elevamos a áncora. Como se a loita estivera lonxe, estivéramos equivocadas. Hai que centrarse no propio, o problema é individual. Elevamos a áncora e recóllenos a bandeira como se a loita fora interna estivéramos equivocadas. Hai que defender o colectivo, o problema é social. Facemos e nos desfán, desfacemos e no la fan. Loitamos contra os que matan e cálannos asesinando as nosas palabras. Loitamos contra os que insultan, denigran, martirizan e arrebátanos, convertendo en súas as nosas fazañas. Se me chamo feminista, chámame membrista. Se me chamo pacifista, chámame ilusionista. Pero se me chamo luctadora, chámame peligro. Chámame perigo e loitan contra o que fago e buscan desfacelo. E desfan o que loiteis en lograr facelo. E alzo a voz e o puño, izo a bandeira, ancoro a áncora. Grito e loito, e chámome feminista, pacifista, loitadora. Sobre todo, peligro. E que se escuden na súa bandeira de ilusionismo. Acúsenos de todo que gusten en brismo. Nos arrinquen a áncora, nos despidan a tempestade. Entre as ondas nacerá unha nova liberdade.
Son unha mariñeira a flote, unha feminista pacifista, guerreira, orgullosa. Teño dos dedos de fronte, no coño e no gatillo da miña lingua, dispostos a asasinar a versos a todos e cada un dos vosos asasinos. Son un barco violeta, coa liberdade soprando as miñas velas. Son unha mariñeira a flote, con ganas de guerra. Ben, hai que estar para reivindicar que nos deixen de matar. Nacer muller, semella que ves co distintivo da sumisión implícito no teu corpo, coas funcións características do teu xénero e tudo o que safaste do prototipo, criado coa única intención de marxinarte, de facer de ti a concubina, a escrava perfeita para un macho, aquele que só escuta a súa propia voz. O prepotente, o cabrón que únicamente adquire forza co maltrato e a humillación, ele considera ter a potestade de decidir o futuro doutras persoas as que non lles permite pensar e expresarse. En vista diso, das secuencias ininterruptas da violencia, acóllete unha conmoción aflictiva do espírito e parece que non existe antídoto adecuado para a súa curabilidade. Por tanto, o pensamento de que as cousas mudan co tempo é unha utopía. Realmente o tempo non é solución. A misoxinia e os micromachismos empeñanse continuamente en agrilloarnos. A liberdade, quizá, é ese paraíso afastado, invisível, perdido. Cada día vivimos coa sensación de habitar nun mundo ao revés, ou en vez do raciocinio. A mente fai unha viaxe ao pasado e esculca os momentos, as situacións de onte, e percebe que os fotogramas se repiten de continuo, até converterse nun noxo. Inevitabelmente, son as mesmas vítimas e os mesmos verdugos. Sempre que un novo amañecer nos esperta coa fatal noticia da morte dunha conxénere, erguemos a mirada coa impotencia estrangulándonos a gorxa e damos xusto de fuciños na metáfora oxidada do ventríloco aquele verme que soba os nosos pés, nos acurrala e túfanos no nubio da desigualdade. E así, os fatos convértenos en velaíñas asustadas da escuridade que temen o acoso do alacrán. Rosa Martínez. Son muller, es muller, somos mulleres. Existimos desde o principio dos tempos e en nós nasce a vida. Temos o segredo do día e da noite, incrustado nas células, pois escrita está a memoria no noso DNA mitocondrial. A voz feminina é como o son do universo, chega a todas partes, pois hai do sentimento máis amplo. Somos o xénero evoluído na continua fase lunar, arraigada nas raíces da Terra. Por tanto, somos Terra. Sen nós non existiría humanidade. Somos humanidade. O principio e o fin da sociedade. O alimento como luz, como continuidade esencial da vida. Mas, que podemos facer para modificar un sistema arcaico e patriarcal que teme a un peito máis ca un lobo? Que rexeita a súa parte femenina como débil, pobre ou inacabada, que aparta as mulleres das decisións importantes por ser consideradas aínda, no fondo, crianzas. Pequenas flores que poden murchar. Non somos flores, non. Non somos pequenas, non. Somos mulleres con nomes propios e formamos a metade da humanidade. Tempo há que para o sistema apenas somos galiñas poñedoras, simples incubadoras preparadas para criar novos e novas escravas,
que reforcen estruturas férreas e injustas. Pois iso, por iso, non queremos migallas, non somos pitas. Só pedimos o que é noso por xustiza. O machismo é o noso inimigo. Tamén o patriarcado, o capitalismo. Da igual, dúas caras da mesma moeda. Temos tantos inimigos e tan persistentes, pois son poderosos e violentos, e hipnotizan ou idiotizan, producindo terror para dominar. Mas agora, os tempos son chegados e cada vez estamos máis preto. Acredito, acreditamos. O tempo está do noso lado. Así que, resumindo, son muller, es muller, somos mulleres, estamos ata o cu de tanta barbarie. Graciela Vaquero Ruibal. Hola, buenas noches. Gracias por estar aquí. Quiero dedicar mi poema a todas las mujeres y a todos los hombres que hoy están presentes para manifestar el dolor de nuestra tribu. Voy a leer un poema de historia de la fragilidad. Somos animalitos frágiles. No logro acostumbrarme al peligro de mi sexo. No hay manera. En un empeño ciego que cruza por todas las edades, mi hembra y yo hemos ido buscando los remansos, pero el tiempo se expande a ambos lados de la carne y la tarea contiene su propio desperdicio. Juntas desplegamos la mortaja de las púberes, recogemos la madeja ciega de un antiguo pecado y somos testigos hasta hacernos gemir. Gemir. Y la distancia regresa a nuestro cuenco vacío. Al vernos lapidadas en Nigeria, mutiladas en Egipto, vendidas en la India, torturadas aquí. Gemir. Y la ola te atrapa nuevamente en su arrastre, al vernos muertas una y otra vez después de un verdadero sufrimiento. Para rematar este acto, a Marcha Mundial das Mulleres quere manifestar o seu apoio e solidaridade coas mulleres kurdas e turcas que están a padecer unha persecución infernal. A represión do goberno turco non ten fin e a persecución emprendida no ano 2015 intensificouse nos últimos meses. As últimas agresións de Ankara golpearon as militantes feministas que traballan polos dereitos das mulleres e en contra da opresión do Estado turco. En xaneiro de 2016, a policía turca asesinou a tiros as activistas kurdas Sebe Demir, Pakiç Nagir, Fatma Ullar. Demir foi a impulsora da Marcha Mundial das Mulleres no Kurdistán. En abril, a mesma policía entrou na sede kurda do Congreso de Mulleres Libres e, ademais de requisar todo o material, detiveron a 6 militantes e encarceraron a outras 4. A principio de novembro, detiveron a 12 parlamentarias e parlamentarios do Partido Democrático dos Povos, entre elas Ayla Katata e Gültan Kisana, dúas mulleres que se dedican á acción política feminista. Nos últimos 15 meses detiveron e torturaron a unhas 10 mulleres kurdas. Tendo como base a resistencia e a urbanización, as mulleres do Kurdistán siguen en loita, superando cada obstáculo.
Por si isto fora pouco, o 13 de novembro o goberno turco pechou 370 asociacións de mulleres kurdas e turcas coa excusa do estado de emerxencia. Entre elas, o Congreso de Mulleres Libres e outras asociacións. Pechou a Casa de Mulleres de Mus ou a Casa de Solidaridade. O goberno de Erdogan aproveitou un encontro da Marcha Mundial das Mulleres de Turquía para pechar estas asociacións. As mulleres viven desde a chegada de Erdogan ao goberno de Turquía unha loita constante contra os recortes nos seus dereitos civis e políticos. O pasado día 22 de novembro, as asociacións de mulleres concentráronse diante do Parlamento turco para denunciar os intentos do goberno de legislar o matrimonio con menores, permitindo que se elimine a violación cando o agresor se case coa menor. Conseguiron, gracias á súa movilización, que se paralice o intento de legalizar o matrimonio con menores, gracias á presión das movilizacións feministas. Pero tentarán de novo voltar a presentarlo ante o Parlamento sen renunciar en ningún momento a abrir a porta a que os abusos sobre as menores sexan legalizados e que os dereitos das mulleres retrocedan décadas. Desde a Marcha Mundial das Mulleres, movilizadas en Turquía, Kurdistán e en toda Europa contra o que está sucedendo, reclamamos ao goberno de Turquía liberar aos cargos eleitos que foron detidos e que son prisioneiros e prisioneiras políticas do Estado turco. Que se elimine a lei que suspende actualmente a acción das organizacións non gubernamentais e feministas e a retirada da lei que pretende a legalización do matrimonio con menores. Reclamamos do goberno do Estado español o cese das relacións diplomáticas, comerciais e de calquer outro tipo co Estado turco e o goberno de Erdogan ata que se restituya os dereitos das mulleres e o pobo turco e curdo. Ademais, exiximos ao Estado español que demande da Unión Europea o cese de todos os acordos que mantén con Turquía ata que estes dereitos sexan restituídos. Mulleres en marcha ata que todas sexamos libres. Hola, buenas noches. Esto no estaba preparado, pero quiero salir en defensa. Lloro mucho por lo que pasa en Turquía, pero yo quiero decirle a Abel Caballero y a todos los que estáis vosotros aquí, sobre todo a los hombres, yo tengo un hijo de 15 años que lleva conmigo en las manifestaciones desde que tenía 10 años y siempre me decía, mamá, qué raro que las manifestaciones contra la violencia de género casi no haya hombres. Pues este año veo más hombres y os doy mucho las gracias a todos los hombres que estáis aquí. Aparte de eso, quiero decir que se habla mucho de las mujeres de Turquía, de todo, se le corta el clítoris a las mujeres, se le hace de todo, pero aquí en Vigo, hace 2 meses, un hombre tiró a una mujer por la ventana de un segundo piso por ser transexual. Eso también es violencia de género. Y también hay hombres maltratados. Y yo, me parece muy bien todos los poemas que se digan, pero también hay hombres muy maltratados y tenemos que ser defensoras también del maltrato a los hombres y a los niños. Gracias. Gracias, compañera. Mujeres en marcha hasta que todas seamos libres. O machismo mata, non sexas cómplice. O machismo mata, non sexas cómplice. O machismo mata.